Aquí veñen as dúas a regueifear das novas tecnoloxías coa súa avoa Pilar. Avoa, date conta, agora é diferente. Os tempos pasados xa non son presentes. Ai, miñas netiñas, que equivocada estades, non se xoga no móvil, senón na realidade. Mira, avoiña, déxanos en paz, que ti estas novas tecnoloxías non as sabes controlar. Non sei controlar, pero que sí que sei é que tedes que cambiar. Escoita, avoiña, déixao estar, que esta regueifa xa está a rematar.